As queixas veciñais recibidas levaron a Ceboiro a volver facerse eco do mal estado en que se atopa o paseo fluvial do río Obreiro, que conecta a Avenida da Constitución con Barraña. Denuncian que o sendeiro presenta un firme moi deteriorado, cheo de pedras que dificultan o tránsito. Despois de varias denuncias de veciños donde nos comunicaban que era prácticamente intransitable, observamos que os cantos das pedras están á vista e destrozan os pés, os zapatos. Estamos observando que os transeúntes teñen que facer un sendeiro para poder circular cómodamente. Hai xa un ano, Iniciativa Cidadá de Boiro levaba pleno unha moción ao respecto que foi aprobada por maioría. Sen embargo, denuncian que nada se ten feito dende entón para evitar o deterioro motivado por unha total falla de mantemento. Desde a nosa formación política Ceboiro presentamos hai un ano aproximadamente unha moción para que se arranxara este paseo e que non se deixara deteriorar desta maneira. Nos parece gravísimo e unha falta de respeto o non facer o mantenimiento das obras que xa están realizadas, obras que costaron unha barbaridade de cartos. Entendemos que a responsabilidade deste goberno, o cal foi avisado, e dita moción a sacamos con maioría, non entendemos por que non se realizan estes arranxos.